Todas irmás e irmáns na memoria. O meu poema titúlase Ningunha fosa pechada. Gustaríame que baixo o teito só durmisen as estrelas e non as injustizas, mas nas rías baixas o mar non esquece. Non esquece e baixa as pedras de Moaña, as praias de Cangas, está na ferruxe dos peiraos de Vigo, dende a banda da ría ata o Calvario, ou Teix, de onde eu son. E devolve unha e outra vez o que quixeron afundirse en nome. Dure saber que debaixo da beleza hai unha ferida fonda, chea de mulleres e homes que non puideron vencer a besta fascista, unha ferida baixo un azul que é de postal para o turista. Na ría hai unha fosa que aínda fala, dos días dos mortos e as camas que quedaron nun silencio conxelado, homes e mulleres, seres humanos, que seguen baixo a terra e baixo o mar, como unha pregunta, coa boca chea de barro e de tempo, cun buraco no cráneo e as costelas apertadas por unha raíz escura dun país obrigado a calar, como a quen aprende unha enfermidade. Mais nós non vimos aquí para aprender silencio. Cando Fascio murmura a deuses, vimos rachalo e a dicir que non hai paz baixo os xardíns, se debaixo das flores segue habendo unha fosa. Foron republicanos e roxos, sindicalistas do mar no Morrazo, obreiros de Vigo, mestres costureiras, conserveiras, xente que pronunciou palabras tan perigosas como pan, xustiza, escola, dignidade. E por iso veo a sombra, o uniforme, a culata, o paseo, veo a gavia aberta ás presas e o disparo administrado como unha lei do medo. Ninguén pode decir desorde, nin exceso, nin tragedia grega. Sobre homes e mulleres camiñaron cans trousando ladridos negros, moi afenados en moer unha a unha cada unha das follas da liberdade. Os inimigos desa liberdade fixeron plans, listas e denuncias, foron verdugos de misa dominical, expediente impoluto, cunha vontade fría de destruir todo o que cheirase a república e progreso, ou soase a pobo ergueito, todo o que lle ensinase a xente humilde que tamén podía erguer a cabeza. En Vigo, Urania Mella, presidenta da Unión de Mulleres Antifascistas, foi condeada a morte, encarcerada, esnaquizada polo réxime por defender a dignidade das mulleres e da clase traballadora. Tamén en Vigo, María Araujo, sindicalista da conserva, perseguida por loitar, organizar e dicir que as mulleres obreiras non naceran para obedecer. Carmen Miguel Agra, moza republicana de Vigo, de donde eu son, embarcada clandestina no voo Eva, xunto con outros, que optaron polo suicidio colectivo polo acoso das forzas franquistas, nun acto de desesperación e resistencia, o día 23 de abril do 37, aos 24 anos. Rosario Hernández Dieguez, a calesa da Rúa do Pino, vendedora de xornais na Rúa do Príncipe en Vigo, simpatizante, socialista de familia humilde, pai ferroviario e anarquista, foi capturada, encarcerada, rapada, violada, mutilada e asasinada, e o seu corpo acabou fondeado na ría de Vigo a idade de 20 anos. Embueu no corazón do Morrazo Xoán Carballeira, alcalde, poeta, xornalista, caeu na caeira xunto con moitos máis, porque nin poesía, nin sindicato, nin amor á vila libraban da lista negra. En Moaña, os chamados 5 de Moaña, asesinados e desaparecidos no outono do 36. Ben sabedes os que sodes de aquí. Sen esquecer os representantes políticos, concelleiros, sindicalistas e todos os veciños e veciñas fusilados. As mulleres, como Nedina Esperón ou Dolores Blanco Montes, loitadoras pola xustiza social e laboral. En Cangas, onde a memoria segue a contar os nomes un por un, ficaron tamén os fusilados do 36, paseados, desaparecidos, os que aínda esperan baixo a terra que alguén os devolva a historia. E ficaron elas. Todas estas mulleres guerreiras que a historia oficial quixo deixar no corredor, mas elas non esperaron, sostiveron o mundo coa punta das unllas, levaron comida ao monte, agocharon fuxidos e transportaron recados cosido no fondo das súas saias, mesmo mentiron diante da Garda Civil se había que salvar unha vida. E por iso tamén as mallaron e arraparon e riron delas con burlas envelenadas, humilladas no medio da praza,
porque para o fascismo unha muller libre era un dobre perigo. Na illa de San Simón, a illa dos mortos ou a illa da memoria, un mar enloitado, cercaba a fame, o medo e a dor, nunha danza de frío enleado nos osos. Ali o antigo lazareto converteuse en campo de concentración. A súa auga brillante non servía para lavar a podremia do réxime. Ata ali chegaron presos de Vigo, do Morrazo, de toda Galicia, e con eles ali resistiron as madriñas. Aquelas mulleres afoutas que levaron pan, roupa, recados, humanidade, a beira mesma do terror. En Camposancos, na Guarda, a porta de inferno tivo forma de colexio xesuítico e de cárcere. Xuizos de 5 minutos. E milleiros de prisioneiros convertidos en escarmento público. Nos seus patios, cheos de fame, aínda ecoan os aloucos esganados dos homos cheos de anguria entre ventos en memoria. Que ninguén lle chame pasado ao que segue baixo a terra. Non hai democracia completa mentres a verdade siga pedindo permiso, nin paz mentres haxa fosas pendentes de exhumación e o esquecemento recibe máis recursos ca a procura. Por iso vimos aquí a nomear e a dicir que non esquecemos nin os de Vigo, nin os de Moaña, nin de Cangas, nin os de San Simón, aos das fosas en mapa, os que aínda agardan baixo terra, que este país se poña dunha vez a súa altura. Non pedimos caridade para os mortos, pedimos que se abran as fosas por xustiza, verdade e reparación, que cada corpo recupere o seu nome, cada nome recupere a súa casa. Mentres non chegue ese día, seguiremos nomeando, escavando, lembrando, ata que a memoria deixe de ser resistencia e se converta, por fin, en xustiza. Moitas grazas.